Non somos unhas persoas que nos queiramos estancar, somos dúas persoas novas que queremos ir evolucionando, mellorando pouco a pouco e intentar chegar ás producións máis altas. Non buscamos número de animales, pero sí poder sacar o mellor deles. Siendo el relevo generacional uno de los desafíos más comunes del mundo ganadero actual, en esta ganadería pontevedresa del Ayuntamiento de Lalín, el futuro está más que garantizado, pues al día a día de Casa Grande se incorporó hace un año Uxía Pérez, que con tan solo 23 años es la más joven de la familia. Entre ella, su hermano mayor, Brais, y sus padres, José Antonio y María Cruz, cuidan de un rebaño de 268 animales, de los cuales 150 son vacas en producción. Eu desde moi pequerrechiña sabía que os animales me encantaban, os grandes sobre todos, entonces eu quería estudiar máis basicamente sobre sanidade animal, sobre veterinaria. Pouco a pouco, pois, hubo un ano que quedei na casa axudándolle un pouco a meus pais e foi no ano no que me din de conta de que a ganadería, pois, sí que me gustaba. Los animales se reparten principalmente en 3 espacios diferenciados. En el primero de ellos encontramos a la recría, 2 lotes con la amamantadora y varios grupos de frisonas ya destetadas en desarrollo. En el segundo permanecen las novillas preñadas y las secas, y en el tercero, correspondiente a la nave más grande, están las vacas en producción. Para el descanso del rebaño trabajan con 2 tipos de cama. Actualmente para as novillas e para as vacas secas temos colchoneta, recubrímolas con material con carbonato cálcico e con serrín ou viruta de pino, máis ou menos en un 80-20. Para as vacas que están actualmente en producción mantémolas con area. Todo el purín se acumula en un total de 3 fosas con capacidad para 2,6 millones de litros. Destinados a mejorar el bienestar de las vacas, colocaron cepillos rascadores por todas las naves y valoran la futura colocación de ventiladores porque el calor se hace cada vez más importante. Nas naves na que se encontra a recría e as secas temos ventiladores. Nas naves na que a día de hoxe se encontran as vacas de leite non contemos ventiladores, sí que é algo que temos pensado poñer, pero sí que son naves máis abertas. Uno de los cambios más radicales y más valorados durante la trayectoria de Casa Grande fue el paso de una sala 2x8 al ordeño robotizado. Conforme fomos aumentando o número de animales na granxa, víase que lle empezaba a quedar pequena, entonces pois cada vez eran moitas máis horas que botábamos ali metidos no foso. Cada vez necesitaban más gente para trabajar, conseguir mano de obra no era tarea fácil y consideraban que para las vacas sería muy bueno el tercer ordeño. No momento no que sabíamos que tiñamos que cambiar a forma do ordeño, non sabíamos se meter unha rotativa ou rebor do ordeño. Nese momento, pois, podo dicir que foi cando estuve estudiando e vin rebor do ordeño. Ángel Ávila empezábanos a enseñar moitas granxas e a produción que tiña, entón tamén era algo que nos tiraba moito a intentar conseguir e aumentar esa produción. O terceiro ordeño era algo que víamos que moitas vacas necesitaban, sobre todo as novillas de primer parto, porque a capacidade da súa ubre era moi pequerrechiña e nós hasta pensábamos que estábamos facendo a recría mal. Tamén nos cansamos un pouco de ser algo baraxados pola xente. O que necesitábamos era facer o traballo sin depender de moita xente, que se daba unha persona sola manexado por un día en especial, era o importante. No sin dudas, tomaron la decisión de robotizar su ordeño con 3 máquinas.
Arrancaron con 2 de ellas en el mes de septiembre de 2022 y la tercera comenzó a trabajar en este pasado mes de marzo. O cambio despois tamén para elas na produción foi moi grande porque pasaron de 2 ordeños a 3, máis ou menos algunhas. Pasamos dunha media de 34 a 40 e despois pois a tranquilidade para elas. Actualmente pois se vas buscar unha vaca as outras van apartando para un lado e para o outro, non xa sabe que a historia non vai con elas. E despois para nós a verdade que sí que foi tamén un cambio grande porque ao velas a elas máis tranquilas pois nós tamén temos un pouco máis de vida, por así dicilo. Actualmente están preparando 4 carros Unifit al día, uno para vacas adultas, otro para primíparas, un tercero para novillas preñadas y secas y el último para novillas más jóvenes. É certo que facemos un carro ao día, sobre todo en inverno, distribuímoslo a mañá en torno aí ás 10:30, 11 da mañá, e en inverno botan así ata o día seguinte, 24 horas. Certo que polo verán, no verán facemos o carro 2 veces ao día, unha pola mañá máis ou menos á mesma hora e outra pola tarde, en torno ás 7 da tarde máis ou menos. Los forrajes de todas sus raciones provienen de cultivos propios que consiguen en unas 70 hectáreas. Hacen rotación de maíz y hierba en unas 55 y el resto está con hierba todo el año. Intentamos sementar, pois depende do ano, pois o antes posible. Intentamos sementar aí pois polo menos no mes de maio ou abril, pois buscar unha planta digestible que se manteña o máis verde posible, que a espiga madure, buscar almidón e digestibilidade. A xenética para nós é un papel moi fundamental porque, ao fin e ao cabo, canta maior xenética, elas teñen máis capacidade de producir, de durar moitos máis anos na granxa, de ter maior número de partos. Tanto es así que a la hora de la selección de sus sementales dan prioridad a un buen tipo general, a unas buenas patas y a una buena ubre. E ao fin e ao cabo buscamos que sea unha unión entre todos os grupos dentro do que cabe, ter un tamaño máis ou menos idóneo e que sea todo igualitario. Apuestan en todos los casos por la raza Holstein y se decantan más por toros probados que genómicos, aunque utilizan de ambos tipos. A primeira inseminación intentamos que sea sexado, porque salgan por femias, ao fin e ao cabo son máis pequerrechas tamén para axudarlles a ela no parto. El mismo proceso hacen con las vacas de primer parto y con aquellas de mayor genética. La media de número de partos del rebaño está en 2,88. Tanto para la nutrición como para la reproducción trabajan mano a mano con 2 asesores. A día de hoxe en asesoramento temos a 2 persoas, na parte do nutrólogo temos a Ángel Ávila e na parte de reproducción pois temos a Carlos Suárez. É certo que con eles temos un trato máis de confianza e de amistad que máis un trato de, pois de traballo. Levan moitos anos xa traballando con nós, entonces pois a verdade é que á mínima pois estámosles chamando, veñenos facer unha visita. Con Ángel a verdade é que, oye, pásanos isto ou simplemente se encontra pola zona ven dar unha visita para controlarnos un pouquiño e darnos un toque de aviso e se temos que mellorar en algunha cousa. A pesar de estar en plena adaptación a los robots y con una media de días en leche muy elevada, están produciendo unos 40 litros de promedio por vaca y día, con unos porcentajes de grasa y proteína de 3,87% y 3,35%.
Venden a Río de Galicia y en el momento de nuestra visita a la ganadería estaban cobrando por cada litro unos 52 céntimos. Sus metas de cara al año que viene son llegar a los 45 litros por vaca y día, mejorar la gestión de la recría e ir haciendo el cambio generacional lo más llevadero posible. Non somos unhas persoas que nos queramos estancar, somos dúas persoas novas que queremos ir evolucionando, mellorando pouco a pouco e intentar chegar ás producións máis altas. Non buscamos número de animales, pero sí poder sacar o mellor deles.